lo estamos pasando bien. Estamos en la fiesta del agua, con globos. ¿Con qué más? Con la piscina. Agua. La fiesta de los globos. Muchos. Hay que meter a todos. Jugar ¿Con qué? con el agua. Vila García chégase ao día grande das súas festas. 2 días antes da súa celebración, a Escola Infantil Municipal Bonecos adianta o gran evento e o festexa co seu alumnado. Todos os nenos e nenas da escola gozaron coa auga. Pois, como son as festas de San Roque, mañán xa é festivo, temos todos os anos organizada a Festa da Auga, que é o máis importante das festas de San Roque, aquí na escola. Facemos primeiro unha salida cos bebés e os de 1 ano, e despois unha cos maiores, que son estes que están aquí agora. Globos, mangueiras, charcos, os nenos e nenas da escola puideron lanzarse auga de todas as formas posibles. Poñemos todas as formas, bolsas cheas de auga colgadas, globos cheos de auga en bañeiras, mangueiras que están soltando chorros, algúns con difusor, outros chorros que os nenos teñen botellas debaixo para enchelas e vacialas. Bueno, unha serie de auga todo no chan para facer o que lles encanta aos nenos, que é salpicar nos charcos, pero esta vez con permiso. E si, moi ben, moi divertido. O mal tempo non afectou a que os nenos gozaran da súa festa. Claro, é que ti imagínate que no día da auga chova, que a festa vai a celebrarse igual. Home, se fixera moito frío anulábamos, pero con un día como este perfectamente, porque xa estamos cos secadores e toallas secándoos e poñéndolles a roupa limpia, porque trouxeron equipo para a auga. Unha vez rematada a festa, as mestras secaron rápido aos nenos e nenas para que dentro de 2 días estean en perfectas condicións para gozar da festa da auga cos maiores.